Presentamos unha emenda de adición. É verdade que o texto que trae o Partido Popular, e aí tamén agradezolle a vontade de diálogo, no sentido de que a declaración que xurde do Parlamento de Galicia, consensuada entre o Grupo Socialista e o Grupo Popular, nos respaldámola, compartímola, evidentemente, pero este conflicto cada día tería case unha condena diferente, tería case un matiz que aportar, e efectivamente desde esa declaración no Parlamento de Galicia ata o día de hoxe pasaron moitas cousas, e pasou sobre todo pola parte israelí tamén unha serie de cuestións, de actuacións e de respostas a eses atentados inicialmente perpetrados por Hamas, que entendíamos que xustificaban a presentación desta emenda, que supón simplemente engadirlle un punto terceiro á moción, dicindo condenar do mesmo xeito que os actos terroristas de Hamas os asesinatos e actos de violencia de calquera tipo perpetrados contra a poboación civil de Palestina. Evidentemente é un conflito complexo, un conflito no que hai múltiples variables e múltiples aristas, no que as tres formacións políticas que estamos aquí seguro que tamén temos diferentes puntos de vista, pero, desde logo, nos condenando rotundamente o feito por Hamas en Israel hai xa máis dunha semana, e entendendo que as lexítimas aspiracións do pobo palestino, que nos compartimos, que nos defendemos, que están amparadas polas Nacións Unidas, que están amparadas pola legalidade internacional e que teñen que ser o camiño e o futuro para seguir, esa clara autodeterminación do pobo palestino, o seu dereito a ter o seu país con total liberdade e a poder vivir libres no seu país, non xustifican actos deste tipo como os que vimos hai unhas semanas. Como tampouco se xustifican os actos de terror perpetrados polo exército israelí contra a poboación civil, inicialmente en Gaza, ahora xa en Cisjordania e mesmo no Líbano, que o único que fan é todavía enquistar máis ese conflicto, todavía incrementar o número de violacións de dereitos humanos despois de tantos anos e dificultar aínda máis a saída pacífica, a saída negociada a un conflito que dura xa demasiados anos. Por tanto, creemos que o punto no que nos podemos atopar é en condenar todas as violacións e asesinatos perpetrados por calquera das dúas partes, aínda que logo podamos facer valoracións distintas do que leva padecido unha parte, do que leva padecido a outra, do dereito internacional a quen asiste e demais cuestións que non son obxecto desta moción. Por tanto, votamos a favor na comisión e imos manter o noso voto favorable, tanto coa incorporación da nosa emenda, que lle agradezo que tamén incorpora agora, como a favor da emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego.